Eladia vivía nunha casiña nova que hai preto da igrexa. Tiña consigo unha irmá, moi fea, pobre, que só a víamos na misa dos domingos ou cando regaba un xardín que tiñan diante da porta. Eu pasaba por ali, asubiando a cerrada da noite, sin ir para ningunes, e con disimulo pescudaba os ollos da mestra estaban asexando detrás de algún vidro. Que ian estar? Moi lonxe se atopaba ela dos meus regalos. No fin de contas, eu era un neno. Un día Eladia non apareceu na escola. Os demais rapaces voltáronse, pero eu fun á casa dela. Corrín canto me deron as pernas. Cavilei mil cousas. Iríase da parroquia sen avisar. Morrería. Ende xamais rezo, nin siquera cando a madriña me obriga. Pero neste apreto recei, e ata ofrecín un peso ás ánimas. Cheguei boquexando. Abriu a cancela a irmá e díxome que era só unha gripe. Deixoume pasar. Eladia estaba na cama. Que cuarto máis chusco. Cadros, xerriñas, flores. Naquel ambiente de roupas e seda e paredes caleadas, sentín vergoña dos meus zocos e remendos. Quedei como espetado no chan, sen dar fala. Ela sorriu e chamoume. Achégate, Balbino. Estivemos falando bo anaco, da escola, dos trafegos da terra, da vida meserenta do labrego. Contoume como vive e traballa a xente do mar. O pai dela era pescador e morreu afogado. Baixaronlle 2 vaguas polas fazulas. Viñeronme ganas de enxugallas co pano da man, pero non me atreví. Tampouco lle puiden decir todo o que quixera. O corazón comezoume a atropelar e trabóuseme a lingua. Son un medoso para todo. Na miña casa puxéronse ledos porque eu, un rapaz tan novo, ia á escola en lugar da mestra. Traballo me custou imporme os meus compañeiros, que me chamaban o sabio, e outras cousas, pero conseguín. Levaba 3 días ao frente da escola. Na parroquia nunca tal se vira, e todos me tiñan certo respeto. Se souberan do meu desacougo... Estudiaba porque era o único camiño para que Eladia me apreciase. O terceiro día sentime máis seguro, máis forte, e o meu desespero levoume a gabexar nos caixóns da mesa de Eladia. O primeiro que atopei foi un pano da man. Tiña o mesmo o recendo da súa chambra. Gardeino. Tamén collín un retrato dela, pequeniño, onde aparecía rindo, apertando contra sí un manuxo de carabeles. Dormín aquela noite co pano de Eladia debaixo da cara. Que o lía máis agradable. O retrato deille moitísimos bicos. Era como se estivese ela ali, rindo, ollándome. Soñei que xa era mozo e que íamos casar os dous. Eu tamén era mestre. Tiñamos cando en súa escola. Eladia dábame apertas, facíame cóxegas e ata dormíamos xuntos. Que cousas se soñan. Ás veces indo é mellor non espertar.